no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Este é o momento da chegada ao porto de Ribeira da planeadora Guiomar 1, remolcada pola Salvamar Sargadelos de Salvamento Marítimo. A bordo, 2 dos 3 ocupantes que se atopaban no momento do suceso na embarcación, que se dedicaba á captura de ourizo nas inmediacións de Couso. O outro compañeiro, a ver que estaban á deriva e en problemas, botouse ao mar para intentar chegar a nado a terra e pedir auxilio. Fuimos movilizados porque uno de los tripulantes de la embarcación, al ver que la embarcación se iba a pique, salió a nado, llegó a orilla, fue capaz de llegar a una fábrica allí de Couso, pedir un teléfono y fue el que pidió auxilio, ¿no? Entonces nada, sabíamos que la embarcación estaba allí, veíamos las bengalas y lógicamente en el agua esperando a que llegara a Salvamento Marítimo. Tarda en llegar el tiempo que le lleva desde Ribeira allí y todo salió bien. Llegó a Salvamento Marítimo, se encontraban los otros 2 tripulantes en la embarcación estaba semi-hundida y la remolcaron y gracias a Dios pues está todo bien, están los 3 fuera de peligro, algún signo de hipotermia. A súa valente acción posibilitou que se mobilizara rapidamente un amplo dispositivo de rescate que rematou coa localización da embarcación e o posterior traslado a porto. El chaval estaba preparado, por lo que me dicen, compitió en natación y es un portento y lógicamente es un buzo profesional y dicen que estaba muy formado y lógicamente la verdad que es extraordinaria la actuación del chaval, porque no solo nadó, que después se recorrió a pie toda la playa, o sea, es un atleta. Date cuenta que hoy al estar el mar mal, poca gente sale al mar y no creo, bueno, no se sabe, ¿no? Pero no creo que nadie los hubiera visualizado. La verdad que la actuación, si no es porque el chico sale por sus propios medios, sería difícil que alguien los viera. Todo apunta a un golpe de mar como causa máis que probable do infortunio. Non sei, eu enterei aí un pouquinho, non? Cando me avisaron, están todos ben, supoñemos que foi un golpe de mar, non? Un golpe de mar, que o mar que anda, pois, doulle volta á embarcación, encheu-na de agua. Os 3 mariñeiros atópanse xa en perfecto estado na súa casa, despois de declinar ser atendidos ou trasladados a un centro médico. Todo se quedou nun susto esta vez. Ademais de Salvamento Marítimo e persoal do Grupo de Apoio a Emerxencias Municipal, no operativo tamén interviñeron as policías local e nacional. A reapertura esta semana da campaña marisqueira en Noia está a resultar bastante satisfactoria. A maioría dos profesionais consultados destacaron o alto valor do berberecho de primeira, que acadou prezos similares aos do mes de decembro, rondando entre os 16,53 e os 14,95 euros. O primeiro día de actividade tras o mes de paro, o bivalvo chegou a cotizarse aos 14,55 euros de media, prezos que, aínda que algo máis baixos, se seguiron mantendo ao longo da semana nas lonxas de Testal e o Freixo. A maioría do marisco que se colla actualmente vai destinado ao consumo en fresco, xa que as conserveiras xa deixaron de mercar. Por esta razón, dende a propia confraría noiesa, para evitar que o prezo do produto descendera, optouse por reducir os topes establecidos para cada mariscador. Así, agora as cotas fixadas para cada produtor son de 15 kilos para o marisqueo a flote e 10 para os de a pé.
O mal estado dos amarres nos pantaláns das embarcacións da terceira lista no porto rianxeiro supón un grave prexuízo para os profesionais do mar que deben desempeñar o seu traballo, sen contar tamén coas mínimas condicións de seguridade. Dende a confraría rianxeira levan tempo demandando a instalación de fingers ou melloras nos amarres para evitar accidentes, pero polo de agora non teñen resposta da administración. E a maioría das embarcacións que amarran nos pantaláns de terceira lista están sin cabos de amarre. Nos mandamos un escrito, incluso falín eu con Durán a principio cando entrei de patrón maior, do tema de solicitar uns fingers de amarre, pola comodidade, porque aquí co tema dos cabos, as embarcacións nas baixamais quedan soltas, e o que van é chocar unha con outra, van averías o que é nas embarcacións. E o que estamos pedindo é uns fingers de amarre, ou que nos veñan a arreglar ben os cabos que están ahora mismo, que os deixen en condicións para amarrar, e a ampliación un pouco dos pantaláns de terceira lista, porque a día de hoxe moitas embarcacións de terceira lista están amarrando no espigón que hai no náutico, e iso é un peligro de cara ao mariñeiro, que poden caer, e pois a responsabilidade a ver a quen cae. Segundo sinalou o propio patrón maior Miguel Ángel Iglesias, a actuación non suporía un gran investimento na liña das xa desenvolvidas noutros portos da comarca neste último ano, como é o caso da Pobra do Caramiñal, Outes, Muros ou Noia. Os parquistas de Carril terán un mes máis para presentar alegacións á proposta de reordenación dos parques feita pola Consellería do Mar. Tras as protestas do colectivo e despois de reunirse cos seus representantes en Santiago, a directora xeral de Pesca atendeu as súas demandas e decidiu ampliar o prazo. Dende a Xunta explican que tomaron esta determinación dada a complexidade do procedemento para outorgar os títulos definitivos, despois de anos en situación irregular. Tamén queren garantir a seguridade xurídica dos titulares dunha autorización provisional. A proposta da Consellería afecta a case 845.000 metros cadrados de dominio público marítimo terrestre, con destino a máis de 1.100 parques de cultivo de moluscos de Carril. A Consellería do Mar convoca 15 novos permisos de explotación para marisqueo a pé na Confraría de Pescadores da Pobra do Caramiñal e 20 máis en Rianxo. Os interesados poderán consultar a convocatoria na páxina web da Consellería, onde tamén poderán informarse sobre o prazo de presentación de solicitudes. Unha vez rematado este prazo, a Consellería do Mar procederá á súa valoración. Desde Mar lembran que todas as prazas son convocadas despois de comprobar a súa viabilidade nos informes técnicos e sempre tendo en conta a compatibilidade e sustentabilidade dos recursos e criterios socioeconómicos. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Consellería do Mar vende convocar os exames ordinarios de carácter libre para as titulacións de mariñeiro pescador, patrón local de pesca e patrón costeiro polivalente. A convocatoria e demais documentación precisa para concorrer a estas probas está publicada na propia web da Consellería. Os exames teóricos e prácticos realizaránse en distintos centros de formación regrada, distribuídos por toda a comunidade, entre os que se atopa a Escola Oficial Náutico-Pesqueira de Ribeira. O prazo para matricularse en calquera dos exames prolongarase ata o día 20 deste mes de febreiro. O Concello de Cambados e Portos de Galicia mantiveron unha reunión para determinar cal será o proceder para dotar dunha nova praza de abastos á vila, un feito que, polo que parece, non vai a ser inminente. A situación é esa, a situación é que plantexaron unha proposta, pero hai todavía moitísimas cuestións administrativas que non permiten comenzar a iniciar esa proposta de traballo, non? Entre elas, inicialmente, era a finalización do Plan Especial de Porto de Cambados, un documento que están a punto de rematar, eso foi o que nos dixeron na reunión de onte, e que unha vez que nos lo reenvíen, nos reenviaremos á Consellería de Medio Ambiente para que faga a avaliación ambiental, outro trámite tamén
pode ser lento. Un procedemento administrativo que pode durar entre 5 meses e 1 ano. Si esa avaliación, ademais, non se fai por vía ordinaria ou por vía simple, debería ser vía ordinaria, o que significa que a mellor estamos falando dun ano. E posteriormente a nosa tramitación, o sea que a día de hoxe estamos coas mans, pois bueno, amarradas, non temos posibilidades de empezar unha obra que nós tamén, como o resto dos veciños e veciñas de Cambados, pensamos que o Partido Popular tiña pechada, pero que nada deso. O Concello ten dúas opcións, reformar a praza actual ou construir unha nova. En calquera dos dous casos non poderá levarse a cabo ata que este disposto o novo documento. Ademais, dentro da reunión de onte tamén tocamos un asunto, e era, posibilidade de arranxar a plaza como está, en lugar de facer edificio novo, se iso podía adiantar as cousas. Se nos dites de Portos os técnicos, que unha obra, aínda que sexa dese estilo, onde cambias coberta, onde faz unha obra de envergadura, necesita un proxecto, e como tal tamén debería pasar os mesmos trámites que facer a obra nova. Entón, temos que reunirnos de novos co personal da praza, con peixeiros e peixeiras, e explicarle a situación, vendo que non poderíamos conseguir un avance máis rápido por esta outra vía que se propoñía na última reunión que tivemos. Nesta situación, o que parece pouco probable que Cambados poida contar cunhas novas instalacións para a súa praza de abastos antes de que remate o ano. Aínda así, Vítor Camaño afirmou que dende o goberno actual da vila non van a abandonar este proxecto e seguirán a traballar para que sea unha realidade o antes posible. Vai alá máis dun ano dende que a Xunta de Galicia iniciara o expediente para a declaración da illa de Sálvora como a ben de interese cultural, na categoría de paisaxe cultural, a primeira que ostentará este distintivo. Segundo os conselleiros de Medio Ambiente e Cultura, Beatriz Mato e Román Rodríguez, respectivamente, de cuxos departamentos partiu a solicitude, son moitas as razóns para considerar a este arquipélago, un dos que integran o Parque Nacional das Illas Atlánticas, con esta categoría, pensada para distinguir aqueles lugares singulares. Estamos ante unha declaración pioneira, a primeira de Galicia, onde mesmo a directora xeral de Patrimonio, que aquí nos acompaña, asinou a incoación do expediente que se vai a publicar no DOGA nun tempo razonable. A partir de aí se abre un procedimento de tramitación administrativa que, pese a que ten un prazo de 24 meses, supoñemos que se vai a resolver moito antes, porque os órganos que teñen que informar seguramente o farán máis rápido, para poder declarar con esta nova figura de paisaxe cultural o que é o arquipélago de Sálvora. En definitiva, garantir a máxima conservación dun espacio natural protegido e tamén poñelo en valor ten unha importancia para nós destacada. E, obviamente, esta declaración de Vic é unha ferramenta perfecta para ambos os dous obxectivos, para protexer ao máximo o noso patrimonio natural, e sabemos que o mellor que se protege é aquilo que se coñece, que se respeta e que se valora. Nunca, de alguna maneira, queremos que estas illas, aínda que o seu nome sexa ese, sigan illadas, sino ao revés, que vaya a xente a coñecela. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, mostrou tamén a súa satisfacción por este anuncio, que agarda poida levarse a bo termo de contado. É unha satisfacción este acto que ven a corroborar o que son os intentos da Xunta de Galicia desde hai moito tempo de poñer a Sálvora no lugar que se merece. Eu creo que Sálvora comenzou un pouco a ollos de moita xente como quizá a menos valorada de todas as illas do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Eu creo que gracias ao esforzo que os últimos anos está cometendo a Xunta de Galicia, Sálvora empeza a ser precisamente unha das grandes conocidas, o que supón que se lle vai a dar os mesmos méritos que as outras illas que compoñen este conxunto do Parque Nacional. Durante os últimos anos, a Xunta realizou diversos investimentos na illa, destinados á rehabilitación das vivendas ali existentes, á renovación dos paneis interpretativos e tamén á mellora de camiños, entre outros. Todas estas actuacións estaban incluídos no Plan Director da Paisaxe Cultural da Illa de Sálvora, un documento para protexela e tamén para poñela en valor.
A Confraría do Grove quere abrir o mar ao público. O martes, na súa se comezou o ciclo Produtos do Mar, unha actividade coa que buscan dinamizar as vendas, ampliar a cota do mercado e divulgar a cultura mariñeira para pôr en valor os seus produtos. A intención da Confraría é dedicar un mes a cada especie, con xornadas nas que se explicarán as características de cada unha. Tamén se ensinará a distinguir o produto galego do foráneo e se abordarán cuestións como a etiquetaxe, a trazabilidade e as diferentes artes de captura. A xornada serviu de presentación do proxecto, pero xa arrincou coa especie que será protagonista deste mes, o ourizo. No marco desta iniciativa, que forma parte do proxecto Lonxa Natur, tamén se realizarán exhibicións de cociña. Todas as actividades están abertas ao público e celebraránse nas aulas da Confraría e na Lonxa. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.